estábamos entrando. Da túa novela Todo é silencio estáse facendo unha película que dirixe a Rueda. Noutros momentos, con obras túas, tamén foron levadas ao cine, polo propio Rueda, tamén por Antón Reixa, pero en xeral non tes a impresión de que máis alá dos teus éxitos persoais, en Galicia, digamos que está pouco industrializado o talento dos escritores? Sí, hai pouco, ademais, tivemos oportunidade en Pontevedra de falar moito sobre iso nun encontro que se chama Culturgal, que se fai cada ano, que, por certo, foi moi esperanzador, tendo en conta as coordenadas nas que estamos, non? É dicir, a cultura galega, penso que ten como un ADN no que está feito, o seu ADN é unha especie de reexistencia, sempre estar a piques, dicía Cuevillas, ese gran etnógrafo, dixo: Galicia semella un país que está a piques de suicidarse e non o consegue. Semella ás veces que pasoulle moito a cultura galega un camiño sempre como o mar, que toujours a comencer, sempre hai que recomenzar, sempre despois venen períodos de resurgimento e venen períodos en que cae o telón, en que hai mesmo tragedias históricas tremendas como a do 36, en que semella que todo queda esnaquizado, pero esa Galicia, curiosamente, resorde, o caso do 36, en América, revive outra vez, como reviviu a finais do século XIX en América. Non hai que esquecer que estamos a falar dunha cultura que o primeiro xornal en galego faise na emigración, o himno galego na Habana, a Academia Galega créase tamén na emigración, e non digamos a cantidade de editoriais e de tal. Entón, respondendo un pouco a esa cuestión, eu penso que sí que é unha tarefa, digamos que penso que existe o talento, que existe a vontade, que existen os soños, pero que temos unha sombra. Hai unha definición do ser humano que di, de Píndaro, que di o ser humano é o soño dunha sombra. Temos moitos soños, pero tamén temos moitas sombras. E unha das sombras é que os soños transformalos no que chamaríamos a factoría da cultura. Como dicía José Luis antes, algúns dos seus escritos foron levados á gran pantalla, o caso da Lingua das Bolboretas, o Lapís do Carpinteiro. Que opina vostede sobre o estado do cine español? Pois é un mundo que ten sido sufrido, eu penso que dos eidos máis construídos máis a contra, ás veces, porque antes falábamos mesmo, hai xente que se define como moi patriótica, pero cando lle falan de cine español, o primeiro que di é que non quere unha película española, nin vela, non? Digo, pois mira ti, que patriota este. Pero semella como que o cine español é unha especie de mundo aí underground, alternativo, maldito, de tal, non? O primeiro que hai que dicir é que se facemos unha especie de balance do que foi histórico, é un cine que dou pezas extraordinarias. Eu penso que é moi estimable como tal cine en conxunto, como cinema, porque ben, non houve unha época como gloriosa como a do neorrealismo italiano, por exemplo, un pouco tempo en Italia, non? Pero tamén é certo que despois o cine italiano esmoreceu moito e aquí mantívose, non? Entón, volvemos a un pouco de antes, hai talento, hai ideas, hai tamén ganas, non? Coido que fallan moito diríamos, o hábitat. Tiene que ser moito máis favorable, non? Ben, a ver, estamos sempre nunha situación un pouco hamletiana, non? De tu vi ou non tu vi. Pero, claro que podía haber un grande cine. O que pasa que aí sí que os intereses, digamos, económicos
facer un filme moi complexo, non é o mesmo que un escribe, o que necesitas un caderno e unha pluma, non? E esa está, pero facer cinema requiere unha complicidade. Pero falta, para rematar, habería que ver, porque sempre que se fala de cultura, semella que é como unha especie de ornamentación ou de cousa que o primeiro, o que se pode deixar a un lado, sería a cultura. Bueno, eu son dos que pensa, a marxe de que sexa escritor, de que o mundo non pagaría pena, non tería moitas razóns de ser, moitos alicientes, digamos, se non existise todo iso que chamamos cultura, non? E que vai dende a música, o cinema, tantas cousas. Por iso é fundamental para unha sociedade, pero ademais é unha fonte de riqueza. Hai xente que non entende, iso de subvencionar a cultura. Resulta que manter bibliotecas é que non é subvencionar nada, é que crear futuro para un país. En cambio, ás veces danse subvencións a fondo perdido a cousas que sabemos que en poucos meses van deixar de funcionar. E, en cambio, iso parece ben, non? Penso que hai que pegar un xiro copernicano na mirada, é que a cultura, se hai unha industria de futuro, pois unha delas é a cultura, evidentemente. Unha curiosidade, ten vostede referentes literarios? Referentes, claro, hai moitísima xente da que aprendes, ademais de unha cousa maravillosa que ten a literatura, que podes viaxar no tempo, podes, como dicía Quevedo, cos ollos falo cos mortos, é dicir, podes conversar con xeracións. Ulises, Ulises que é un personaxe, antes falaba do Hamlet e tal, pertencen máis á realidade que ao mellor xente que existiu realmente, pero que é máis importante. Cervantes, eu non me acordo moi ben quen sería o primeiro ministro naquel tempo, non? Pero sí sabemos a importancia que tivo Cervantes, e os personaxes do Quixote e Sancho son moito máis reais que xente da realidade, porque están, digamos, que nos adestran ao longo do tempo, non? Ao longo cada vez están máis vivos, sempre nos están a falar, sempre nos din cousas novas. Entón, eu podería, por suposto, falar de xente, deses referentes, pero tamén é certo que, como dicía con humor un amigo meu, dicía, non cites a ninguén porque eles non teñen a culpa do que escribes ti, non? Pero sí que hai xente, e aquí en Galicia, pois, dende xente, claro, maravillosa en canto a narrativa, Blanco Amor, Cunqueiro, Valle Inclán, Pardo Bazán tamén, non? Que foi unha vanguardista que hai que reivindicar, non? Que están esquecidos os seus relatos. Temos un país moi fértil. E como fas para inspirarte? Sempre en Galicia? Sempre na Coruña? Ás veces en Irlanda? Eu penso que hai que estar cos sentidos sempre expertos en calquera lado, non? En calquera parte. Un dos últimos contos que escribín pasa nun penal no País Vasco, non? O importante, eu penso que non podes nunca prever, o importante é ter a disposición, ter o obturador sempre aberto, entón vai a pasar algo, vai a ser unha especie de faísca, de fósforo que se prende, pero é no lugar máis inesperado. E normalmente as historias máis interesantes, as que máis me inspiran, son o que poderíamos chamar das voces baixas. As voces baixas, que é unha denominación así de algúns historiadores para falar da xente que é anónima, pero nas vidas anónimas están as cousas máis extraordinarias. Cal é a obra das súas obras da que se sinte máis orgulloso? Ben, eu teño que dicir aí póñome como rapaces cando se preguntan a quen queres máis, non? E sempre dis, non, os dous iguais. Pero, por contestar, hai algún libro, por exemplo, dos primeiros que fixen en poesía, un que se chama Moicania, e despois un libro que é a primeira, tamén, unha das primeiras novelas, que se titula En salvaxe compaña, que foi premio da crítica e, en cambio, casi ninguén a leu, non? Ten moi poucos lectores. E se cadra por iso, pois, ten unha relación
como unha especie de náufraga, que é unha relación especial, non? Pero cada libro é parte, é tamén unha experiencia biográfica, porque ao mesmo tempo que convives cos personaxes, con todo, é parte da tua vida. Eu cando estou a escribir, por exemplo, agora estou a escribir unha novela, saio de casa, sempre teño medo, hai un momento que empezo a estar inquieto porque teño que volver, porque teño medo que cando chegues a marcharan, non? Os escritores, os artistas, os intelectuais deben impulsar tamén alternativas políticas? Eu penso que non deben ou non deben, non hai, o que coido que non se pode ser indiferente, non? Tiña moita razón Lois Pereiro cando dicía a indiferenza mata. Pois así rematamos. Moitísimas grazas por a súa presencia, Manuel Rivas, esta noite aquí con nós. Sin rodeos volve o mércores que ven, non nos esquezan, ás 11 da noite, no Calia Coruña, tamén en R. O noso invitado será José Luis Méndez Pascual, exconselleiro delegado de C por G. Sin rodeos.